e entón que se estaba en proceso aínda de decantación ideolóxica no plano filosófico e ideolóxico dentro do que era. E que, a mí o que me interesaba era estudiar este país. E iso que dá lugar a que, por exemplo, cando o contrapronóstico gaño a cátedra de estrutura económica en marzo dos 70, novo, pero despois de todo un zigzags que eu pude acabar perfectamente na marginalidade, non? Por suposto, porque estaba condenado ao ostracismo por a miña implicación política no PSG, na clandestinidade, etc., sabían, e querían sacarme do medio, pero sin máis escándalo, é dicir, a base de que nas posicións de cátedra, outros a casa de cátedra e eu me quedase a rodear. O que pasa é que aí o veiras tímido e tal, que sempre eran as oposicións que xa fixeran, un par delas, a cátedra de Economía Política, e retiraronme, incluso un ano sexto exercicio, cando xa me dicían, que faz usted? Por que se retira? Pois un retiro, pero no fondo, coido que era a cátedra de Zaragoza e eu estaba pensando, que coño pinto? E subconscientemente, coido que foi por eso. Entón, cando saco a segunda cátedra, resulta que o primeiro non escollo Barcelona, escollo Valencia, entonces eu podo escoller Barcelona ou Santiago, era moi, aquilo era sempre como a misas de pontificado, no tribunal, días, no tortal, aquí de cátedra, escollo tal, e digo, Santiago Compostela, e rémome que era Valentín Andrés Álvarez, o presidente do tribunal, xa moi bello, e dime, doctor Beiras, usted está seguro de la acción que acaba de formular? E vou, pois sí, porque a mí se me interesa xa ser a cátedra do meu país. Admiro moitos cataláns e Cataluña, pero o meu país é Galicia, entón, o que me interesa é profesar a docencia en Santiago de Compostela. Bueno, pois, o que quero decir é que son produtos. Eu escribía a veces notas, nunca leí un diario, pero si notas que eran observacións sobre o que estaba pasando, sobre a miña propia reacción ao que estaba pasando. Todo eso desapareceu, foi destruído. Decía que si... Decía, eu vexome no futuro como un profesor que a ratos libres toca o piano. Eso lo escribía aos 20 anos, non? E logo que, se eu tivese vivido nun país políticamente normalizado, nunca ningún país é normalizado políticamente, pero a miña referencia era a Francia da Cuarta República, pois, de ningún xeito, me tería introducido na loita política, no senso de ser un cargo político, de ser diputado, ni centella seminario, non? Non. Cidadán activo, comprometido políticamente, de estar a optar por un partido, afiliarme, o que sexa, pero nada máis, non? Da base, pero o meu non sería eso. Por eso eu sempre dicía aos xornalistas, nos anos 90, cando se vai negar moi para arriba, eu decía que vostede é un político, que non se dicía, eu non sou un político. Non? Pensaban que eu estaba tomando de cachondeo. E usted, ou ti, porque xa había confiado, eres un político nos pies á cabeza. Non sei onde teño os pés ni na cabeza. Un político non son. Eu son un profesor de universidade que incluso no 85, cando saio diputado, son o único diputado do bloque, e quero continuar activo na universidade, non podo cobrar menos pola universidade e cobrar como diputado, teño que seguir coa educación exclusiva, que era en serio, era moitísima carga de nós, porque había centos de matriculados, e escollo seguir na cátedra hasta o ano 99. Pasei 3 anos en excedencia, porque xa non daba, xa tiña 70 anos. Ao que vou, a mutación que se van producindo, hai fases que para min son encrucilladas, que son os puntos de inflexión onde se fan manifestas as mutacións que se están producindo na sociedade. É na dialéctica entre a sociedade civil e a sociedade política, non? Utilizando a terminoloxía de Gramsci, que é a correcta, non? É dicir, non a instancia política. A sociedade civil, que é onde se enxendran as dinámicas dialécticas que son propias do que é a actividade política ou forma de actividade social, e onde se van forxando, polo tanto, as alternativas, digámoslo así, que se proxectan na sociedade política. E, polo tanto, si
Si non se entende que as mutacións que se dan na instancia política, se decimos agora así, ou nas institucións políticas, cando se dan, son o resultado de que se catapultaron as modificacións que chegaron a un cambio cualitativo, a un salto dentro da dinámica da sociedade civil. Si non se entende, non se ten en conta esa, non se entende nada, e os erros que se cometen, sempre se cometen erros, pero se son erros letales, erros letales porque son os que dan lugar ao desconcerto, a que no canto de empezar a ver como se corrixe o que se fixo mal, como se remedia, vas a cada vez máis entras como nun funil, como si caeses polo tubo do áter, coño, dende un piso 10º e acabas, pois, nas alcantarillas do río Sar, antes da depurada. Mais eso é importante. E iso aprendí, non? Entre outras cosas porque rapidamente me decatei nos anos 60 de que estaba mudando a sociedade a medida que iba analizando, pero con datos. E tamén coa propia percepción directa, porque eu estaba no perseguir na clandestinidade dende a Constitución no 63. Pero o primeiro ano foi de facer algo de proselitismo, o perseguir tiña pouca xente, pero os primeiros asamblea fundacional de verdade, onde se aproban os primeiros documentos nacionais, que foi o ponente en setembro do 64. Deu caso en outubro, a finais de outubro do 64, de paisano ás 9 da mañá, aí arriba na Santa Susana, de paisanos os dous. Logo fomos a almorzar a nosa casa cos familiares, os irmãos e tal, e a xente de Santiago decía: está claro que a filla de García Sebel casouse preñada. Bueno, afortunadamente Ricardo naceu ao cabo dun ano e un mes, chega a nacer ao cabo de ser 7 mesino, pois, claro que estaba preñada aí, menxe así, esta é a realidade do país, non? Entre medias, pois voume clandestinamente a Imperia, a unha reunión xa con sectores federalistas dos partidos socialistas europeos, aos auspicios do Partido Socialista de Pietro Nenni, apoiados por un albacea de largo caballero persoa no exilio, don Xosé Calviño, que non sei se avó ou tío avó da actual ministra esa que é ultraliberal del carajo e por lo visto está dirigiendo a política del gobierno del PSOE, que é esa querida por certo, sí, Calviño, sí que se entende. O que quero decir é que esa implicación eu vexo que necesito estudiar antropoloxía, estudiar xeografía no sentido, na liña do que vai ser logo, máis claramente, un Harvey, por esa vía. Lembro perfectamente dos xeógrafos ingleses que empezaran a estudiar todos aqueles fenómenos comunitarios, etc., etc., e as cidades, non? Que estudiei moito deso, ainda que non facía xeografía, claro. E tamén, naturalmente, epistemoloxía, filosofía da ciencia. E claro, eu pillo a fase dos anos 60 do ascenso do que se chama o estruturalismo. E dentro do estruturalismo, pois, o estruturalismo na antropoloxía social, de Lévi-Strauss, e o estruturalismo xenético marxista. E de aí ven o que ti comentabas. É dicir, non se pode comprender a estrutura dunha sociedade e as pautas que rexen a súa dinámica interna, dinámica no sentido como a dinámica da estrutura interna dun átomo, non a dinámica no sentido histórico necesariamente, si non se fai unha análise, unha retrospectiva do proceso de xénese desa estrutura. E, polo tanto, a relación entre estrutura e historia non é unha relación de que unha sexa un corzo no tempo e outro un diacrónico, non, é unha relación indispensable para acertar precisamente na diagnose da estrutura. E logo o segundo elemento, que sí que ven do estruturalismo marxista, porque en realidade ven de Marx, que é o primeiro, como eu decía, foi Marx, don Carlos,
das barbas, foi o primeiro estruturalista a la letra, porque cando hai unha frase no tomo primeiro do Capital, non? Que cando explica, cando dice, empeza a analizar as relacións de produción, e dice, hai que entrar no obradoiro de produción, onde a porta, a mí recordábame a frase máis, o famoso letreiro, non? Da entrada do inferno, non? Lasciati ogni speranza, non? Deixade da tua esperanza. A frase decía, prohibida a entrada except on business, prohibida a entrada excepto para os negocios, non? E que, onde, por lo tanto, dá lugar a aquel pase da análise de Ricardo, que analiza perfectamente o proceso de produción no capitalismo, ao análise do que é a explotación. E onde, por lo tanto, a teoría incorpora unha teoría de explotación que é fundamental para entender como se forma o valor nunha economía capitalista, a diferencia de como se forma o valor, por exemplo, na economía labrega galega daqueles tempos. Entón, cando había peristouriños e xente así, que capitalismo non sei que agrario, e decían pouco máis ou menos que todo era capitalismo, eu decía, pero vamos a ver, é que na esfera da produción é onde se define o modo de produción, non na circulación. Na esfera da produción, unha explotación agraria labrega é capitalista. Hai unha relación de capital que obtén uns, que forza de traballo sin medios de producción e explotación, non sei que, non hai nada deso. Onde está? Na esfera da circulación, o modo de produción dominante é onde chucha o excedente. É precisamente esa clave de como se reproduce o sector precapitalista, mentras ao capital sexa máis interesante chucharlle o excedente a quen traballa e o produce, os labregos e as labregas, mediante controlar o monopolio da oferta de medios técnicos de produción, que si sementes, que si insecticidas, etc., abonos, maquinaria, etc., e controlar monopolísticamente a demanda dos produtos, leite, etc., que non meterse a invertir capital en expropiar as terras e convertirlos en asalariados. Esa será a fase final, cando realmente xa teñan destruído o necesario para poder facelo prácticamente de vale. Ben, e que está pasando agora? Cando eu falo do exterminio campesiñal, estou dicindo, esa é a gran diferencia entre o mundo rural de 1960 e incluso de 1980 e o mundo rural, ou a realidade agrario rural, da actual, o exterminio campesiñal. O que pasa é que hai unha cosa moi interesante. Non se desertiza o medio rural fundamentalmente para sustituir as explotacións autónomas, precapitalistas, pero que se foron forzadas a entrar en circuitos de produción simple de mercancías, por lo tanto, en vez de producir bens, valores de uso, producir valores de cambio, e orientarse ao mercado, que a especialización que se dá entre mediados dos 60 e finais dos 70, e que é perfectible cando a composición da renta final da produción final agraria resulta que pasa os porcentaxes que representan a produción vegetal agrícola e a produción gandeira, invertese. A produción gandeira pasa a ser por menos os 2/3. Bueno, pero o que se fai é dicir, bueno, entón, isto como me aproveito mellor destes miserables? Pois o mellor é naturalmente chucharlles o excedente mediante o control dos inputs e dos outputs para transferir a circulación. No momento en que iso este diezmado, desertizado, podo entrar a ocupar as terras e establecer explotacións agrarias capitalistas e contratar como asalariados e asalariadas a un porcentaxe reducido desa poboación que antes a poboación activa agraria. Non van por aí. Sabes por onde van? Por convertir a Galicia en Catanga, que é moito máis simple. É dicir, o feito de que no plan mineiro aprobado polos desalmados da Junta de Bueyes, bueno, perdón por os bois, que estaban aí en San Caetano, o plan mineiro, cantos kilómetros cuadrados ten Galicia de superficie? 30.000 kilómetros. Cantos puntos de posible extracción mineira hai no plan mineiro de Galicia? Eu estive no Parlamento Tinón, por eso sei.
3.000. O sea, un punto por cada 10 kilómetros cuadrados. Por lo tanto, non está en que pretendan hacer grandes extensións de explotacións agrarias. A ver, porque iso non... É dicir, a localización deses 3.000 puntos non é homoxénea. Hai puntos que están concentrados, por lo tanto, hai espacios amplios, por exemplo, pero en que non, pero o feito do fiasco que se montou, a ameaza que se montou, sobre todo a Terra Chá, porque debaixo de toda a parte da Terra Chá hai seixo, e por aí van estudiado todo, bueno, pues anda, caralho. Pero, en os espacios que queden así, sí, entrarán desa maneira. Pero, en realidade, a explotación ou a desertización da Galicia rural ten un objetivo actualmente primordial que non vai por aí. Vai por as produccións mineiras, por a explotación enerxética, de acordo? E cal é a outra? E a turística. De acordo? Entón, claro, dásevos de conta do que significa que se mire a situación actual con estes lentes e non con unha simple proxección mecánica do que eu dicía do atrás. Ou sexa, que sexa o Beiras o que está enmendando a plana a Beiras do 72. E non é que lle emenda a plana, porque eu non dixen como ia ser. O que pasa é que está escrito en artículos de finais, cando houve os debates sobre o atraso, e que foron logo recollidos no libro que tivo a iniciativa de Isaac Díaz Pardo de publicar O atraso en nós, onde está un traballo meu feito en retrospectiva, pero están traballos críticos, de Bertolino, de Colinos, Beiras, hasta de... Bueno, pois, en realidade, o único que digo é... Vamos a ver, porque a cuestión está na dialéctica entre modo de producción dominante capitalista e modos de producción precapitalistas. As tesis, ao longo da historia do pensamento marxista, dende o propio Marx, até os marxistas da periferia, os marxistas periféricos a partir do segundo tercio do século XX, Orguerín Manuel, Samiramín, etc. Pois, pasando por a Rosa Luxemburgo, era entre dúas tesis que eran contrapostas. Unha era que a expansión do capitalismo era tan potente que aplicábase o que Schumpeter chamaba a destrucción constructiva. Destruía para construir o capitalismo. Que aí Arrighi, o Giovanni Arrighi, cando comeza a súa obra, a última da tríada Adam Smith en Pekín, fai unha broma porque dice, en realidade, o capitalismo pasou da destrucción creativa a destrucción destructiva. Destrue todo, non crea nada. Bueno, entón, se iba a destruirlo rapidamente para sustituir, ou se iba a xerar unha reproducción do espacio precapitalista na medida en que lle fose máis útil operar así que destruílo e sustituílo. E iso pasaba en Galiza dende, sobre todo, dende comezos dos 60 até, poñamos, finais dos 90. E aí é unha inflexión. Entón, vou acabar, porque senón vedes que estou falando de calquer cousa, menos do que dixera Paco Moreno que quería falar, ainda que no fondo está eso. Sí. Hai un punto de inflexión importante que cando reanudada o fluxo emigratorio, a sangría migratoria despois da Guerra Mundial, sobre todo na etapa dos populismos latinoamericanos que non teñen nada que ver co que se entende por populismo en Europa, e, por lo tanto, cos populismos inspirados na política económica polo grupo de economistas da CEPAL, da Comisión Económica Latina de Santiago de Chile, con Pinto, Tabenhagen,
Aníbal Pinto, Jaén, toda esta xente, e o propio Sergio Furtado, o brasileiro, a política de sustitución de importacións. E entón dá, e iso esgótase nos 50. E entón é cando o cambio de política económica interna pola equipa opusdeísta, a partir do plan de estabilización do 59, dá lugar a un tipo de apertura con respecto a Europa xa en o que era a Comunidade Económica Europea dos 6, aínda nada máis, e empeza a enxurrada Europa. É unha enxurrada que en 10 anos significa medio millón de personas sobre unha poboación total que non chega aos 3 millóns. E claro, medio millón de persoas que fundamentalmente xente entre os 18 e os 20 e tantos anos. Por lo tanto, é unha sangría brutal que eu no libro na tese sobre a demografía, e no libro está, fago uns gráficos onde fago mediante signos gráficos de flechas dun censo para outro, o que fago é como vai repercutindo aos conxentes migratorios por saldos intercensales, que son os únicos auténticos, na estrutura da poboación e sobre todo na pirámide de idade. E como fago o pronóstico de que o envellecemento da poboación galega vai ser brutal a partir dos anos 70, e iso é confirmado por o estudio feito por o Pena Trapero, o catedrático de econometría que nos recuperamos, tamén era un exiliado en a Facultade de Económicas, de proxección da poboación galega. Entón, aí hai unha inflexión. E esa inflexión, por que é importante? Porque está mudando todo. Está mudando a estrutura de clases, está mudando o artellamento de modos de produción entre os capitalistas e os outros, incluso dentro da Galiza mariñeira, non? Onde, por exemplo, empeza a emerxir a pesca industrial a gran altura e os grandes conglomerados, a creación de pescadora, por exemplo, frente ao que iba a ser, sobre todo, a pesca costeira artesanal ou a pesca de media altura, o gran sol e pouco máis. Entón, todo iso tamén vai mudando a localización absolutamente da poboación. E é cando empeza a bascular, o que tedes estudiado tantos xeógrafos, de como vai producíndose o eixo Ferrol-Coruña, Santiago, Pontevedra, Vigo, Tui, como o eixo que fai como un buraco negro, no fondo. O buraco absorbe a enerxía de todo o resto e vai vaciando, pero prodúcese por esta combinación de cada. Hai outro momento que é crucial, que é cando, e este está en instancia política, é cando todo o proceso de loita antifranquista que chega ao apoxeo nos anos 70 e que se traduce no momento cívico-político pola creba democrática co franquismo, é traicionado polo que foi ao que dá lugar ao que Joan Garcés sintetiza dicindo el pueblo español en vez de ser soberano foi intervenido. Non se feo a soberanía. Por qué? Porque frente á creba democrática no momento cívico-político, pois houve un acordo, unha decisión do Departamento de Estado norteamericano, cooptado coa SPD, a Internacional Socialdemócrata, pero sobre todo a SPD alemana, a de Willy Brandt aínda, e a oligarquía económica española que quere salvarse do desastre que podía significar unha volta abaixo. E sobre todo tendo en conta que en Portugal o que empezou como un golpe militar que acabou co resto do salazarismo, porque xa era Marcelo Caetano, pero que en realidade non pasaba de ser un golpe militar co aquel general do monóculo de Portugal e o futuro, o MFA, o Movimento Ferroviarios e o Movimento Comunista e o Partido Comunista e toda a esquerda dan o salto e é a revolución de verdad con Vasco González, co Almirante Vermello, Rosa Coutinho, etc. A tría daqueles tipos que fan unha constitución que vai moi por diante do tempo, que é un baluarte que ainda resiste hoxe, e, por lo tanto, nas instancias do poder do imperio, o diagnóstico era moi simple. Un Portugal vermello é un fornixo. Na política da Guerra Fría, no escenario europeo. Pero unha península ibérica vermella é un cancro. Non se pode permitir. E, entonces, coa inestimable axuda dos parvenus da esquerda
que non estiveran en nada e aparecen de repente Xubesme, como el Canijo, o Canijo era como se chamaba, sobre ese disidencia, el Isidoro, que tampouco sabía onde estaba, Felipe González, non sabía onde estaba, cando estudiaba. Non estaban nos círculos socialistas. Na Falange. Ni no PC, non, tampouco tanto. Estaban nas GEC, Juventudes Estudiantes Católicas. Que bien, ¿verdad? Contalle esa conversación que tiveches con Felipe González no autobús ali en... No, eso después. No viño. Bueno, entón, aí o que dá lugar é a que se frustre, porque evidentemente que se é unha acción democrática as consecuencias non son só políticas, non é só que se abordase un proceso constituinte ex novo onde cando menos se acordase unha estructura, un régimen republicano e unha estructura federal confederal do Estado, que era moi importante para nós, senón que ademais serían as políticas sociais completamente, a política sindical. Por exemplo, falábase da unidade sindical, e todo iso que estaba nos programas da ruptura democrática, e o refán é vaciado totalmente de contido. Entón, isto tamén para a dinámica da dialéctica das clases e dos elementos de clase sería completamente distinto, é dicir, a oligarquía franquista non podría seguir mandando, de acordo? Pois hoxe non poderíamos existir a que o Tribunal Supremo decretase que o Franco foi jefe de Estado desde el 36. Ou se o facían serían fusilados con todos os merecimientos. Como el alcalde de Zalamea. Que ao fin e ao cabo está na literatura castellana del siglo de oro, así que non sei que sea hablando, non? Ben. Entón, esa é outro encrucillada clave. A terceira encrucillada clave é cando bueno, esa encrucillada ten unha segunda parte, que é o golpe de Estado que non chegou a ser cruento, pero que foi absolutamente efectivo. O 23F non foi un golpe de Estado fallido. O 23F foi un golpe de Estado absolutamente eficaz. O que pasa é que a versión bestia, tipo Miranda del Bosch, e estes, non? Bueno, cando 10 anos despois La Voz de Galicia saca algunhas das listas negras, que eu me cabrei, dixenlle a daquela ainda falaba con ao Santiago Rey, que o coñecía nos anos 60, cando flirteaba coa nai dos seus fillos actual e iba por a casa de García Saavedra a chupar cámara. Bueno, cámara sí, pero vestigio. Dixenlle, Steve, un momento, por que non sacades a relucir, en vez de sacar a relucir a quen fixo as listas negras? O lógico sería que, pero houve un gicho que lle foron, eso non. E onde aparecía, eu parecía que tiña armas e tiña moito predicamento, e os que decían que tiñamos armas estábamos destinados a ser paseados inmediatamente, non? O cura de Sésamo tiña naturalmente a sacristía chea de bombas, non sei que, era aquelo... Bueno, pois, pero o outro que me iba a referir é cando, como decía José Luis San Pedro, se convirte España en un aznará. É dicir, cando no 76 pasa a gobernar José María Aznar. No 96. Que dixe? 76. Aí empezou, ¿ves? A subida. Bueno, sabedes que a carreira política de Aznar no réxime actual, aparte de ser absolutamente contrario á Constitución, etc., foi mediante unha moción de censura, vamos a ver, en Castilla y León, gobernaba un presidente da comunidade que era do PSOE, un tipo moi decente. Entón, montaronlle un infundio, enmerdaron, acusando de corrupción, e o tipo, con moita dignidade, aínda que non era corrupto en absoluto, fixo como fai un demócrata, dimitiu, e iso foi o que presentou a Aznar para facerse coa presidencia. Pasados 2 anos, como a justicia só va rápido cando le interesa, non a magistratura, mas pois demostrouse que foi absolto, non había nada, fora todo un infundio, o que debían de ter castigado aos que montaron un infundio, como dixo. Bueno, pois Aznarato, por qué? Porque ese é un punto crucial para nós.
e para Galicia. É crucial. Vamos a ver. En primeiro lugar, con Aznar, no 96, a resultados eleccións danlle ao partido máis votado, non? Pero entre PSOE e Izquierda Unida superaban clarísimamente. De acordo? E se non digamos máis, si, ademais, se xuntaba tamén o PNV e CIU, que na legislatura do 93 ou 96, na anterior, tiñan acordos co PSOE, porque xa estaba o PSOE en minoría, de acordo? Que pasaba? Moi simple, que Felipe González e o PSOE non quería saber nada de ningún acordo con Izquierda Unida, e en lugar de eso empezaron a difamar e demonizar a Julio Amigo. E aquela especie que transmitiron mediáticamente el País, el Inpaís e los otros, e non é la basura toda, de que facía a pinza con el primero. Pero en realidad non quería. Curiosamente, un partido de derechas, como el PNV, en unha das legislaturas dese período, non só pactou con Izquierda Unida de Euskadi, senón que meteu o seu dirixente no goberno. Resulta que el PNV es de derechas e el PSOE es de izquierdas, manda cojones. Claro, que a ver como é a práctica política é que dice, non? A práctica dos ciudadanos é o que define a súa ideoloxía. Non los sermones que suelten como el Vegas, eso hai que contrastar. Segunda cuestión. Na únicas ocasións en que eu tive un diálogo con Pujol, que foi na etapa do Galeus, e sobre todo na fase inicial da chamada Declaración de Barcelona, Pujol contoume unha cousa que me deixou, non me alucinou, porque eu me cheiraba, pero sí. É moi duro, non? Pujol contoume que a mesma noite das eleccións chamou a Felipe González e díxolle que eu estaba a súa disposición para completar a maioría para ter unha investidura, o que significaba que entón o PNV tamén iba a facelo. E a resposta rotunda e inmediata de Felipe González foi: non, tienes que pactar con Aznar. É dicir, o retrato doriangreinesco de Felipe González que xurdiu nestes últimos tempos, porque como retrato de Dorian Gray, é dicir, que pasa que ao revés, non é Dorian Gray,